300 alumnos de toda a provincia de Pontevedra pasaron do papel á práctica os proxectos nos que levan traballando boa parte do curso. A Praza da Peregrina acolleu a xornada de clausura do programa de Buen Prende na escola. Moi guai e estuvimos facendo por grupos os nosos produtos para vendelos. Ya llevamos 4 años haciendo una cooperativa y pues este año escogemos una asociación a quien le podemos donar la mitad que ganamos. 12 cooperativas de 8 centros de ensino de toda a provincia enfrontáronse á proba de lume. Dende os seus postos, a rapazada ofreceu os seus produtos aos potenciais clientes que paseaban polo centro da cidade. Bueno, pues tenemos peluches, tamén tenemos llaveros en 3D, collares, moitas cosas. Bolsos grandes, bolsos pequenos, portamóviles, en outro lado alfileteros, flipis, bolsas, clases de costura. Estamos vendendo os nosos produtos que fixemos, por exemplo, jabóns, saquiños. Y bueno, pues vendemos cosas que las hemos hecho nosotros durante todo el año. Ademais de recuperar o capital investido, as cooperativas tiñan un obxectivo: recadar fondos para asociacións e ONGs que foron escollidas por todos eles. Cada clase escolleu esa asociación porque lle pareceu que ese dinero iba a ser doado para unha boa causa. Hemos investigado se eran veraces, se non, que facían. Hemos tido varias sesións nas que conversamos con esas asociacións. Aldeas infantís e a protectora Loia, porque nos parecen dos moi importante. Queremos axudales para que poidan axudar aos cans e ás persoas. Un 60% a bicos de papel que axuda a nenos con cancro do Hospital Álvaro Cunqueiro. Unha motivación extra neste primeiro contacto co emprendemento. Me parece unha gran iniciativa porque enséñanos o valor do diñeiro, lenguas, matemáticas, o valor do mercado. Empecemos a comprender un pouco máis a vida real. É un proxecto moi interesante no que nos divertimos e traballamos xuntos. E o máis importante, cooperamos, porque ese é o noso obxectivo, cooperar e facer felices a xente.